Primeiro botabas a muiñeira, logo. Sí. Primeiro empezabas sempre pola Sí, muiñeira. a muiñeira era casi sempre normal, que se tocaba máis continuo. E depois o pateado, e depois a danza. O primeiro baile sempre era o... A muiñeira, A muiñeira. sempre. De primeira. A primeira. Despois o pateado, despois os outros já tocaban así a bazuca. Agora tocábamos, por exemplo, a muiñeira, depois tocábamos a gota. A muiñeira, que era o primeiro baile, non era o primeiro? Era, pero non, agora non podo tocar. A primeira foi muiñeira e depois a jota. Sí, primeiro era a muiñeira, despois a jota, sí. E despois? A bailar, sí. Cal era o primeiro baile, Nela? A jota ou a muiñeira? Por cal empezaban? Empezábamos pola muiñeira. Pola muiñeira. A muiñeira, a jota, a danza, Que ben! o paso doble. Pasábamos sempre saía co riscado, que é a punteada, chamámos a punteada. E despois fixemos a jota, e despois o valse, e despois a rumba. E despois o agarradinho. Esta era a orden, non? Primeira muiñeira. Primeiro era sempre a muiñeira. Primeira muiñeira. E despois? Despois o pateado, despois cando xa ibas cansada, xa ibas co agarrado. Primeiro tocábamos a punteada, despois o maneiro, Vale. e despois o agarrado. Vale.